aos que estades entrando, xa estamos aquí na previa de comezar o noso Comer e Falar live. Por certo, Anxo, un destes días tócache, o sea que vai xa... Hola Teo, como estamos? Hola Isa, moi boas. Bueno, estamos nesta previa, sabedes que sempre conectamos 5 minutiños antes de empezar cos nosos entrevistados, invitados e todo isto, pois para que vayades entrando, vos conectades, vale? E sobre todo para irvos contando un pouco, lembrarvos o que é isto, se sabedes, é un ratiño de entretemento, de pasar o rato, de disfrutar, de coñecer a persoas fantásticas, saber quenes son, que fan, e de paso facemos tamén un poquillo de incidencia no que está ocorrendo por aí, vale? No que está pasando polo mundo adiante nesta situación que estamos de confinamento, nesta situación pois como xa nos pasou un pouco, como falamos con todos os invitados, ¿no? Descoñecida, unha situación na que creo que ninguén nos imaginábamos vernos, ¿no? En todo caso, queremos sempre transmitir unha mensaxe de optimismo, unha mensaxe de que, bueno, oye, este é unha forma de xuntarnos, de escoitarnos, de vernos, de leernos, ¿no? De pasar un rato agradable. Nestos días temos moito tempo, polo menos nese tempo, pois, acompañarvos. Hola Pepe Oliveira, como estamos? Hola Conchi, agora vou contigo, Conchi vai a ser a nosa invitada de hoxe, a que vai a ocupar parte da nosa hora, vale? Hoxe imos a ter sorpresas, porque imos a facer unha conexión tamén, neste caso hoxe, coas Illas Canarias, non? Onte esta mañán conectábamos con Australia, onte conectábamos con Noruega, con País Vasco tamén, con nosa querida Nieves. Bueno, eu quero agradecervos a todos os que estades entrando como invitados, a todos os que estades aportando moitas cousas coa vosa participación ao longo destes minutos, destes ratiños de radio televisiva, como lle chamo eu. Como sabedes, eu son un animal radiofónico, non? Bueno, tamén gustame estar aquí diante da pantalla e levar a cabo todo isto. Que estaba... que peniña, Emilio, que estaba escoitando un pingüino en mi ascensor e casi chega tarde. Claro, é unha peniña, esa música afecta ao cerebro. Que xente maior sodes así. Bueno, digo que lembredes que calquer cousa que nos querades comentar, incluso algunha noticia, algo que sepades que vos pasou, se non o contades aquí en directo, non lo podedes facer chegar a través de que me ves algo borroso. Home, pois eu aquí na pantalla estou vendo bastante ben, non sei de que será. Limpia pantalla, Pepe. Eu en principio aquí vexo que está saindo bastante ben, non sei se... A ver, deixademe ver aquí se o enfoque, se podo darlle un poquinho o enfoque na pantalla, que pasa que aquí no Facebook xa directamente non sei se me deixa. Todos vedes algo borroso ou algo así, ou solamente Pepe que tomou licor café? Porque pode ser eso, non? Tamén. Decía, comerefalarsiradio@gmail.com. Hola, Olga, que tal, como estamos? Repito, comerefalarsiradio, todo xunto, @gmail.com. Aí nos enviades os correos electrónicos con calquer cosa que nos querades comentar, incluso algunha cuestión que xurdira do que falamos aquí, pois que nos querades decir. Hola, Joana, que tal? Benvida. Bueno, xa empezades a estar uns cuantos por aí, e xa estamos en breve, en nada, en menos dun minuto, imos a conectar coa nosa primeira invitada de hoxe. Que vou a decir dela? Unha gran amiga, unha gran persoa. Non coñezo a ninguén que me fale mal dela, con eso vos lo digo todo, non? O sea, eso é importante, non? E é por moita razón, sí, porque é unha persona maravillosa, todo corazón, e unha gran profesora, bueno, ides a coñecela. Imos a ver, porque ata chegar a este momento houbo que pasar certas cuestións técnicas que esperemos estar solventadas. Comezamos facendo a chamada, e que toca bailar a canción do Sky. A ver, parece que... Oh, bueno, que xa vos lo dixen, que ten un arte que non se pode aguantar. Aí a tedes,
A ver, estánte chamando tamén, por aí, non? Ti me ves ou non? Eu vexote perfectamente. Espera, a ver. Bueno, xa vos dixo, tengo un hábito que non se pode... Conchi, E que vos dixeron? Que vos dixeron? Conchi, baixa o volumen do Facebook Live porque vai con retardo, entón vasme escoitar tarde. Hola, Laura, que tamén entra por aí. A ver, máis xente que vai entrando por aí. Conchi, escoitasme ben? Agora, perfectamente. Déixame lembrarte que a min non me vas a ver na tua pantalla, vale? Porque teño que poñerme así para que me vexan no Facebook Live. Lembra que aquilo que ves ao fondo, obvio, completamente, vale? Non vexo absolutamente nada. Con esas gafas é imposible, menos mal. Nada. Di Cruzat que quites as gafas que non se te escoita. Agora, mira, en canto acabe de tomar o cóctel que me acaban de servir aquí en pleno Caribe... Eu sempre dixen que cando sea maior quero ser como Conchi. O teño moi claro. É que non sei quen vos dixo que eu estaba na casa. Non sei, algunha mala lingua. Algunha mala lingua. Conchi, primeiro de nada, comezamos. Mira. Non te oigo. Bueno, pois, como sempre, coa nosa sintonía do comer e falar habitualmente, se sabedes, do Comer e Falar en Si Radio, programa este domingo, neste domingo haberá no programa de Comer e Falar haberá un pequeno resumo do que foi esta semana do Comer e Falar Live, porque a verdade é que saliron cousas moi interesantes, como onte cando falamos con Fran Cañota sobre a estrea dese programa Comer e Comarca, pero bueno, que seremos puntuais a nosa cita como sempre de 1 a 2 do mediodía en Si Radio de Galicia, vale? Conchi Zúñiga, primeiro, como estás? Pois imagino que como todos vos, intentando levar o mellor posible, bueno, esperando a que pasen os días, tratando de entreternos. Bueno, ti que eres unha persona, casi todas as persoas que ides pasando por aquí sodes persoas activas, persoas que na vosa vida normal e habitual, pois, sodes xente inquieta, ti ademais eres unha persoa que nesa inquietude está o que eres mestra, non? E que traballas con nenos todos os días, co cual e sei que ademais disfrutas moito do que fas, co cual esa enerxía que normalmente transmiten eses nenos de repente tens que botala de menos, non? Pois moito. De todos os xeitos, eu o primeiro que fago todos os días é conectarme á plataforma que temos para ver se teño algún correo para axudar aos peques. Ajá. E, bueno, subir traballo á plataforma, enviar as correccións, bueno, tratar de mantelos activos e de axudalos o máximo posible. Aparte dos vídeos que fas todos os días para mostrarnos aos pais diferentes actividades para facer actividades cos nenos, non? Bueno, eso é unha maneira de entreterme eu e de tratar de axudar aos demais. É que agora está todo cerrado, non podemos mercar nada. Que temos que facer? Pois empregar as pouquiñas cousas que temos na casa. Pois os roliños os tubiños de papel higiénico daban moita vida e moito xogo, non? Efectivamente, ese foi un dos primeiros vídeos que che vin eu. Tanto papel higiénico que compramos se ten que gastar, entón os roliños, pois aí xa, a primeira foi esa. Por certo, saudamos a Víctor Blanco, que está saudando por aí, o Bandullo, Joana, María Baña, bueno, moita xente que está entrando xa por aí, Conchi. Bueno, decía eu, esa parte túa de mestra que te ten aí na casa dándolle voltas á cabeza de facer cousas, eu quero decirvos que Conchi, eu a coñezo xa fai uns anos, vale? E Conchi é unha persoa que ademais colabora moi cercanamente co Comer e Falar, vale? Porque é unha das mellores expertas que coñezo no mundo das setas, na micoloxía. Eu sei que di que o desperta non,
xa sei como é ela, non teño, vamos, xa, non teño ni que mirarlle a cara para saber que está dicindo no. Pero eu podo valorar, na miña opinión, que así é. Permíteme que saúde tamén a Nacho, a Isa, a Don Miguel, que voy a por leña e patatas, non os vayáis. Bueno, este Miguel, de verdad, canto lle fai falta traballar este home. Pedro Lalo seguro que opinaría como a min, porque está entrando agora mesmo, de que, dende logo, eres unha das mellores expertas que coñezo no mundo da micoloxía. Non é verdade. A ver, xa te digo moitas veces, eu son unha aficionada, e gústame, e nada máis, sei un pouquiño. Entón, neste mundo non hai absolutamente ningún experto. Nin os máis expertos se consideran expertos, canto menos eu que sei moi pouquiño. Bueno, vamos a deixalo aí. En todo caso, isto da micoloxía que require non solamente coñecemento, senón moito tempo aplicando todo ese coñecemento. De onde che ven a ti isto da micoloxía? Porque ademais ti eres unha verdadeira apaixoada de todo isto. Bueno, tú xa o sabes, e moita xente da que me coñece xa o sabe. Fai moitos anos que empezábamos a ir ao monte, o meu home e eu, coñecíamos simplemente 2 especies, non? Que sucedía con isto? Que esas non atopábamos, pero xa atopábamos outras setas. Con cual a mí me empezou a entrar o gusanillo de comezar a estudalas. Pois nada, empecé a ir á Asociación Micolóxica dos Cogordos e en Ourense, a contactar con outra xente a través das redes, a mercar libros, a queimar moita pestaña. Pouquinho a pouco, porque neste mundo é mellor ir despaciño, pois fonche dando a aprender un pouquinho do que sei hoxe. Ata aquí chegamos. Bueno, ata aquí chegamos. É unha afición máis. Pero estarás de acordo comigo que no mundo das setas, bueno, aí está todo o mundo dicindo, bueno, Emilio Vila que di, pero eses expertos que non molan tanto, os outros expertos que decías ti, e Pedro Lalo que di, sabe, e moito. Bueno, decía o que... Mira, a Laura, a muller de Pedro Lalo, sabe un montón, Sí? Sí, un montón. É outra experta. Sabe moitísimo, o sea que é unha tía que tamén deberías o mellor algún día preguntarlle. Bueno, e isto das setas... De todos os xeitos... Sí, dime. Perdón. No, digo que de todos os xeitos na miña casa o meu home sempre me di he creado un monstro. É dicir, el foi un pouco que me iniciou coñecendo 2 e eu agora collín carrerilla. Entón sempre di he creado un monstro. Bueno, non, vamos, carrerilla non, tomaste 3 pueblos tranquilamente, Sí, porque eu sei que, aparte da súa profesión, a paixón de Conchi no mundo das setas, dos cogumelos, a leva consigo a todas partes. O sea, estou, vos lo digo en serio, a mí, cada vez que colgo unha foto no medio do bosque, sempre me pon, mira pos pés, sempre. A verdade é que son un pouco pesada. Pido perdón por eso, pero a veces non me podo reprimir. E bueno, simplemente a veces o fago, pois, co fan o mellor de transmitir, e de que os demais tamén vayan aprendendo un pouquinho. E de que teñamos en conta que todos esos cogumeleños que están aí, pois que teñen unha función, que nos acostumemos a non darlle patadas, que serven para algo, vale? Fan unha conexión con as árbores, e se alimentan e se dan alimento mutuamente, e un axuda ao outro. Ademais, pensemos que os cogumelos son os que fan que todas as follas que se descompoñan. Entonces, pois, aparte, bueno, si encima vamos a pensar nos fungos que empregamos na cociña, na panadería, é un fungo que se emprega para as levaduras, as cervexas, etc. O sea que é un mundo moi apasionante. Un mundo, ademais, que precisa de pasar moitos anos indo ao monte, leendo, escoitando, coñecendo, para alcanzar un coñecemento real, verdad? Un coñecemento mínimo. Claro. O sea, ademais, eu penso que o que debemos empezar, a xente que empeza, sempre empeza polas que se comen. Pero sería mellor empezar polas que non se comen.
porque somos as que debemos alonxar de nós e coñecer millor para non cometer ningún erro, non? Claro, claro. Se así di como, deixame pensar como é o refrán este que di, dun erro fais un enterro, non? E tanto. Eso xa nos di moito. Mira, eu sempre digo, eso que diste me parece moi bo, porque eu sempre digo que co tema dos viños pasa o mesmo. E creo que me gustaría que máis que os cursos de cata comezasen por catas de defectos. Antes que aprender a diferenciar viños, aprender mellor a diferenciar cando un viño está ben ou non. E eu creo, e eu sei que se teñen feito algunha, e hai algúns expertos que fan ese tipo de catas, pero non se fan tantas como se debería. A min gustaríame que se fixeran máis para que o primeiro que debemos de saber é se un viño está ben ou non. Despois, evidentemente, hai que valorar se che gusta ou non che gusta, vale? Pero o primeiro é saber se ten defectos, cales son as cuestións que hai que valorar cando bebemos un viño, cando temos que saber se está ben ou está mal, non? Eu creo que eso sería o interesante, non? Sí, efectivamente, tens toda a razón do mundo. Co mundo das setas dos cogomelos ocorre o mesmo. Bueno, e quería aproveitar, estamos nesta situación na que estamos, non? Que nos leva a que estamos todos metidos na casa. Hai unha cuestión que eu creo que é global, non? Que estamos, se leva falando todos estes días, non? De repente ver grandísimas cidades, como pode ser Pekín, como pode ser cidades enormes que viven, mesmo Madrid, non? Que todos sabemos que viven baixo unha polución importantísima. Isto está nos levando a que a natureza, por un intre, se este recuperando un pouco, non? Sí, eu que din por aí, eu penso que ao final é unha mensaxe que nos estaban mandando, non? O decir, parade un pouco, pensade o que estades facendo. O sea, vos estades contaminando, vos estades envenenando por mesmo. Entonces, penso que despois desto deberíamos todos reflexionar e o tema do reciclaxe, da reutilización, etcétera, etcétera. Estamos metidos nun mundo de consumo a veces un pouco absurdo, non? De un correr, de non pararnos a pensar. E sería bo que fixéramos todos estes días que estamos na casa, aparte de conectarnos a internet, facer teletraballo, cociñar, limpar armarios, que eu ainda non empecé. Pois aparte de todo eso, sería bo que pensáramos pois que vamos a facer a partir de agora. Mira, preguntábache isto porque ao fin e ao cabo os cogumelos, as setas, atopámolas na natureza, non? Agora vai haber un período no que agardo que así sexa, a xente non vai ao monte, non? Non vai a ningún lado. Non debería. Claro, quero decir, toda esa seta que non se vai a recoller, non? Que vai a quedar no monte, que se vai a ir deteriorando na propia natureza, non? Como, igual esta pregunta que fago un pouco absurda, non? Ou non ten moito fondo, non? Pero bueno, eu quero creer... Eu creo nas forzas maravillosas da natureza, non? E creo que isto fará que tamén a propia natureza durante este tempo, e non é exagerar, eu creo, non? Tamén se vaya renovando un pouco e mellorando en todo o seu entorno. Como afectaría eso, que de repente, porque esta sería unha época na que se estaría recollendo setas, non, Conchi? Bueno, na primavera, aquí en Ourense, por exemplo, xa houve xente que fai 15 días ou si atopou as primeiras morchelas, que aquí tanse moi poucos. As colmerillas esas famosas do ano pasado, dos envenenamentos esos que houve, bueno, todo ese rollo. Xa apareceron unhas pouquiñas. Si o tempo sigue sendo propicio, dentro dun mes, bueno, cara maio aí, poderíamos empezar a encontrar boletus, rúsulas, etcétera, etcétera. Se non as recollemos non pasa nada, elas van a seguir a súa función, van a esporar, claro. Incluso seguramente será bo para cando vayamos, porque o non recollelas van a quedar aí, o sea, non hai problema ningún. Non, e o digo... As deixamos descansar. E o digo porque eu non sei se influye, cando se fala de setas falase moito do seu contido en metales pesados, que hai que ter cuidado do consumo excesivo, non? E todo isto. Ese contido, ese alto contido en metales pesados e cousas así, ven dado pola cuestión do ambiente, do que é o aire, ou é simplemente que se xeneran na propio cogumelo?
A ver, normalmente os metales pesados os absorben, vale? Sí. Solen absorberlos na parte de abaixo do solteiro, non? Sí. Donde están as láminas ou os poros. Hai un estudio que fixo o Julián da Asociación Micolóxica de Lugo que falaba que o cogomelo que máis metales pesados absorbía son os champiñóns, os silvestres, evidentemente. Sí. Bueno, pois evidentemente fai uns anos, ainda sigue a recomendación de non recoller ao lado de fábricas, nas beiras das carreteras moi transitadas. Por que? Porque, evidentemente, toda a contaminación que está no aire ou no chan a absorben. Claro, Entonces, pois se deixamos de contaminar, pois mellor. No, por eso digo, ¿no? Que o fin e o cabo estamos lle dando un regalo á natureza, a nosa natureza, no noso beneficio. Eu penso que non lle estamos dando un regalo á natureza, eu penso que o damos para todos. Sí, bueno, claro, é o que iba a decir, ¿no? Lle estamos dando un regalo á natureza para nós mesmos, ¿no? Sí, claro. Lonxe estos días de todas as cuestións máis que cada un creemos máis trascendentales e todo isto, índonos un poquinho máis a poñer os pés na terra, nunca mellor dito, pois é un bon momento, aparte das moitas outras preocupacións que temos, evidente, non? Pero é un bon momento tamén para reflexionar sobre o que lle facemos á terra na que vivimos, non? O que lle facemos ao noso aire, a nosa terra, a todo eso. É que en definitiva é o que nos facemos a nós mesmos, non? Claro, entón é pensar o que vamos a deixar aí, aquí. É un bon momento para mellor reflexionar tamén sobre eso, non? De que lle estamos dando un descanso tamén á terra, non? É fantástico porque ao final, dentro desta situación tan excepcional na que vivimos, é un bon momento para moitísimas reflexións, non? E para, como temos tempo, podemos leer moito, podemos pasar ratos como este, e podemos, e isto ten que axudarnos a sentarnos con calma, dende a pausa. Sí, é o que temos que facer, aproveitar tamén o tempo para reflexionar e para pensar. Claro, solamente preguntademos canto tempo pasades sin ter esa pausa, non? Para pensar e falar de moitas cousas, non? Pois, oi, este é unha boa oportunidade. Conchi, que seguimos falando agora, pero xa sabes o que toca, non? Toca... Dime, compromiso ou canción? Canción. Primeiro, espera, educado sempre, Ok, Google, saluda a Conchi, por favor. Hola, es genial conocerte. Encantada, Google. Ai, que bonita, Encantada. A ver, veña, escolle unha canción para poñer un poquillo de música a esta charla. Ben, eu tive a sorte de que como seguín estos directos desde o primeiro día, desde Alberto, pois entonces xa fun vendo por onde ibas e tive un tempo para poder pensar, vale? Vale. Eu escollendo un músico que é senegalés que se chama Ismael Lu, e vouche explicar por qué. Explico que eu descubrí este músico fai bastantes anos, cando fui a Kenia. É un cantautor, penso que debe ser bastante descoñecido para moita xente, e merece a pena escoitalo. Ten unhas letras moi bonitas, unha música cunha mezcla africana, e ademais, outra cousa, porque eu estou pensando moito en África. Porque se nós temos medo aquí, temos a sanidade que temos, estamos como estamos, non vos quero dicir que pode suceder ali. Entonces é unha especie de homenaxe a África. Ismael Lu, a ver o que te sai. Creo que debe de ser como eu coñezo Ismael Lo, creo que entenderá mellor así a miña amiga. Saudamos a Javier Fins, a Bianca Coura que está por aí, que van entrando por aí tamén. Oye, que estamos aquí, se queredes facer algunha pregunta a Conchi, xa sabedes. Imos a falar coa señora Google, Ok, Google, ponme música de Ismael Lo. Vale, pues te pongo Ismael Lo en YouTube Music. A ver que pon, espera. A ver. Esta canción chamase África. Escoitamos un poquinho de Ismael Lo, petición de Conchi Zúñiga.
bon, teño e tallo bon. Tallabón. Tallo bon, teño e tallo bon. Abdu Uyambar Nyari Malaikala Hawe Hechiko Dano Cesaro. Dinos, ademais, comentarnos a nosa compañeira Isabel Pichel que da banda sonora de Todo sobre mi madre, Sí. de Almodóvar, pues este tema... Confundime, esta canción non é África, efectivamente, Tallabón sí. Tallabone, que nos aclaraba tamén aí a nosa querida compañera Isabel, sempre está todo, sí. Isabel é como a ti, está sempre a todo, está sempre a todo, xa cho digo eu, Bueno, estamos falando con Conchi Zúñiga, boa amiga, unha grandísima persoa e unha gran coñecedora do mundo da micoloxía, vale? Queremos, como sabedes, nestes Comer e Falar Live, por suposto que logo falaremos un poquinho máis do que é a actualidade da situación na que estamos, falando con outras persoas e tal, pero queremos que sirva para que coñezades mellor a persoas interesantes, xente que ten moito que aportar, en moitos casos xente que aporta moito no Comer e Falar, no programa de radio. Entón, para nós é sempre un placer pois poder guardar un ratiño para charlar con ela, con Pepe Oliveira, con Alberto Rivas, e que tamén os coñecedes un pouquiño, vale? E iso, eu creo que ao final o bonito tamén destos encontros facebookianos, non? A verdade, eu estou pensando, querida Conchi, que nestes días Skype tería que facerme un diploma ou algo, porque estou revitalizando Skype outra vez, Sí, efectivamente, don Fe. Porque a verdade é que eu creo que hai moita xente que fun consultando para facer este invento do demo que estemos aquí montado, pois que moitos non tiñan Skype, ou tiñan, pero facía moitísimo tempo que non usaban, que así que era como falar do Pleistoceno, non? Bueno, pois mira, aquí está, dándolle de novo uso, e de verdade, me sinto orgulloso de darlle este uso, non? Exactamente, que é poder de algún xeito poñer en contacto os que vos conectades aí coa xente que está aquí. Conchi, voltando ao mundo das setas, imos a planificar, imos a pensar xa, vale, positivamente en canto podamos volver a sair ao monte, que dada a época na que falamos, que é finais da primavera, calculando que poderemos volver a sair, que sairemos? Sí, por aí. Que sairemos a buscar ao monte? Que nos tocará atopar nestas datas? Pois mira, atopamos boletus, concretamente o que máis será nestas fechas é un que se chama un boletus estivalis. Non é tan excelente como Edulis, pero un comestible moi aceptable. Podemos encontrar rúsulas, podemos encontrar a manita rubescens, que é esa que sempre digo que hai que ter cuidado de non confundir con outra. Con outra, non? Sí, con unha manita panterina. Son as dúas que se podían confundir. Por iso digo que sempre para esas hai que ter un poquinho de cuidado, de precaución. E tamén pode aparecer coprinus. Bueno, hai bastantes especies, non tantas con tono. Cantarelus, tamén. Eu teño falado contigo moitas veces, que moitas veces, evidentemente, nos centramos no outono porque, digamos, a época dorada dos cogumelos e todo isto, pero ao longo de todas as épocas do ano temos diferentes especies que van saindo de variedades, non? Sí. Quizás a época máis floxiña sexa xaneiro, febreiro, marzo, por aquí, por esta zona, é a época máis floxa. Do resto do ano, incluso no verán, este verán foi impresionante, porque me encontrei cogumelos prácticamente, non unha cantidade de outono, pero prácticamente todo o verán. E bueno, que é unha afición moi bonita. Eu sempre recomendo que os que tenden menos que vos iniciades con ela, porque paseamos polo monte, contacto con a natureza, pois a eles fai muitísima ilusión encontralo, non? E non teñades medo, non pasa nada porque toquen un cogumelo ainda que sea venenoso, con tal de que o problema está en comelo, non? Claro. E ademais advertindo os nenos, non? Os nenos non son tontos. Vamos, é que hai xente que pensa que os nenos son tontos e que... Pero
pero eso que dice é moi interesante, o sea, quero dicir, os cogumelos que son venenosos polo contacto con eles ou solamente por diserilos? A ver, non hai contacto a través da pele. Aí non hai ningún tipo de é o comelo, vale, en definitiva, é o que consumir. Bueno, pero un tema... Ahora ben, hai que ter cuidado, porque claro. se colles unha manita faloides, que se considera moi venenoso, eu sempre digo que é a seta máis traicionera, digamos, porque é moi bonita, os que aprobaron e sobreviviron din que está moi boa, e sabe ben, porque hai outros cogumelos que son venenosos, pero cando os cociñas, xa ao millor na cazola xa empeza a cheirar mal aquilo, entón xa non o comes. Ou cando metes en boca amarga moito, entón tamén o vas a rexeitar, pero neste caso non. Ademais é un cogomelo bastante abundante en Galicia, este outono moitísimo. E por eso, daí o que dicía antes, que o importante é comezar polos que non debemos comer. Pero se lle tocamos non pasa nada. Teñamos en conta que neste caso 60 gramos de cogomelo é suficiente para matarlo. 60 e ademais gramos. ten un veneno que non pode aparecer que, a ver como me explico, non é inmediato, é dicir, pode aparecer hasta os primeiros síntomas hasta 24 horas despois, co cual a veces non se relaciona con eso que comiches ou parte do fígado pode estarse moi danado. Claro, o tema... Así que, cuidadiño, hai... non é meter medo, eso, que a xente sea consciente, pero non pasa nada por todo. Bueno, algúns xa están faltando aquí no Facebook Live. Bueno, Pepe xa estaba... Despois farei o repaso. Non, pero eu vou facendo o repaso en directo, porque, por exemplo, Pepe, que estaba xa cabreado, decía con tal de non encontrar idiotas irresponsables no monte, xa me chega. Xa sabes que Pepe ten que soltar o látigo. Sí. Despois aí, Víctor Blanco xa está faltando. Di, venenoso eres ti, José Manuel. Eu tamén te quero, Víctor. Bueno, si de momento están contigo, entón vome relaxar. Conchi, sobre os que son venenosos ou non, tamén podo estar equivocado, vale? O sea, decir, a veces... pero hai cogumelos que son venenosos en crudo pero cociñados non? Ou como é eso? Pode ser? Non, a ver, non é eso. Como norma xeral non se recomenda consumir demasiados cogumelos en crudo, polo tema este de acumulación de metales, sí, ou outras cosinas. Despois, si hai cogumelos que, como a manita esta que te falaba antes, a manita rubescens, que ten unhas toxinas que desaparecen cando se cociña a alta temperatura, vale? Vale. Se non, se o consumimos pois pouco cociñada ou crudo, nos pode danar os glóbulos vermellos. Pero bueno, son uns casos especiais. E despois hai outro coprinus que se chama coprinus atramentarius, que é moi curioso porque le chaman tamén o antialcohólico. O que pasa é que se tú consumes xunto con alcohol, unha cerveciña, un viño, que sexa, sí, te produce unha reacción no teu corpo que, bueno, pois eso, taquicardias, pues, acaloramientos, vómitos, etcétera, etcétera. Depende un pouco de cada persoa. Entonces, pues, como digo eu, pues, como non me apetece privarme da copiña de viño, pues non o pongo. Claro, claro. Mira, pregunta Miguel González, aunque levas moito a pasear ao monte tamén, bueno, que é o que máis rabia che dá do que ves nos montes cando sales? Ui, o que máis rabia me dá a basura. A basura que hai, atopas de todo. Nereiras, lavadoras, que non sabes como pudo chegar aquilo no medio dun monte. Restos de obras, de ladrillos, botellas tiradas. Eu sempre digo, vamos a ver, señores míos, si nos levamos unha botella de Coca-Cola ou de auga ou do que sexa para tomar no noso paseo, perfecto. Si somos capaces de levar a chea, podemos traer de volta a leira, que encima non pesa, o sea, sentido común. Entonces a mí me molesta moitísimo eso, a basura que se toca. Pois aí está, se tedes máis preguntas para Conchi, incluso relacionadas coas setas que queirades descubrir, pois xa sabedes. Saúda por aí tamén Xoan Pablo Lorenzo, un saúdo tamén a Mari Carmen Vergara, a Javier Fins, que andan por aí conectados tamén.
Grazas a todos. Tes por aí pendiente unha con Javier Fins, de irte ali a Outarás Sí. e irte con el a recoller setas e cociñaras ali, Estiven no outono, no Talaso, estivemos ali un fin de semana, porque fora na ponte de Todos os Santos, me parece. Bueno, disfrutando da súa cociña, magnífica. E bueno, ela algún cogumelo levou, porque Sí, de paso fui parando polos montes e fixen unha donación. Oye, mira, que hai máis preguntas por aí e a mí me dá que esta persoa sónate. Chámase María Zúñiga González. Sí, pois a mí tamén me soa un pouquinho, E sí. pregunta que cogumelo Piquiños. é o que máis che gusta cociñar. Uf, pois non sei, a min gustame moito as cantarelos, As cantarelas. porque son moi aromáticas e ademais é un cogumelo que non se derrama, non se agusana, se adapta moi ben para todo tipo de platos e incluso para postres. Esa é outra cousa que lle sorprendía a xente, non? Que con cogumelos se fixeran postres. E quizás me quedaría con esa, sí. Lembremos que Conchi ten un blog maravilloso Cociñando Setas, no que ides a topar unha variedade de receitas espectacular. Eu, de verdade, que non sabía que se poderían facer tantas cousas con setas. Eu, de feito, esta mañán falaba na entrevista que tiñamos esta mañán con Lucía Rodríguez, da miña visita a Vilariño de Conso, unha terra que ademais estou namorado dela tamén, e que ademais ali había unha exposición maravillosa que había estado en mans precisamente da nosa querida Conchi, non? E con outro compañeiro. É un centro de interpretación que fixeron fai uns anos. Colaboramos dous compañeros da Asociación Ecolóxica, o que entonces era o presidente, Juanjo Martínez, e eu, pois fomos un poquinho os encargados de facer as láminas que están ali expostas. Pois é unha exposición preciosa, que eu estive ali. Hai unha pregunta moi interesante aquí de Javier Fins, precisamente. Mira, A ver si sei. pregunta, Conchi, que prato de setas é o que máis te aburre por repetido ou por abusar nos restaurantes? Ai, a ver, é que só vexo boletos casi. Eu, o meu querido Miguel, que non sei se está por aí, a veces lle digo, Miguel, hai que explorar outras cousas, hai que sair un poquinho do de sempre, non? Boletos con non sei que, boletos con non sei quanto, e, bueno, pois, o boleto sí, estou de acordo que é unha seta con moito sabor, é moi potente, moi aromática, incluso en seco e tal, e que se conserva moi ben, tanto congelada como seca. Pero, bueno, o mundo se ten tan amplio e os que vivimos en Galicia, que temos a sorte, conte que máis os de Ourense, porque en Ourense temos unha masa forestal que, gracias a Dios, ainda conservamos bastante intacta, con carballos, castiñeiros. Entonces sí que atopamos unha variedade moi grande. Pero, en xeral, en toda Galicia temos moitísimos cogumelos. Pois, fico... cada ano aprendemos un. O sea, non se trata de pretender aprender pois 20 dunha tacada, porque nos volvemos todos, pero cada ano nos vamos centrando nun. E bueno, estos cociñeiros que temos tan fantásticos que poden facer maravillas, non? A veces penso que estamos creando produtos, pues la quinoa, el kimchi, todo eso de al lado Quinto Pino, de miles de kilómetros de distancia, e non sabemos aproveitar os recursos que temos aquí. Efectivamente. Bueno, por aquí comentan, faláis Juan Pablo Lorenzo de posibilidade de cogumelos escabechados, por exemplo. Sí, dille a Xoán que teño receitas con cogumelos escabechados. Efectivamente. Isa González que di que solo coñece os choupís. Arancha, por exemplo, pregunta algún postre con setas. Hai un montón deles que tes ti no blog. Sí. Algún deles que destacarías? Bueno, eu penso que os de cantarelos con chocolate, así están buenísimos. Cantarelos con chocolate. Despois tamén vos recomendo a ginebra aromatizada. Aí podedes facer unha ginebra aromatizada con cantarelos cando chega a época, e se non vades ao monte a recollelas, pois agora hai moitas tendas onde venden secas,
e incluso con secas, aromatiza moi ben a ginebra. Mira, Conchi, di aí Javier Fins que espectacular a donación de setas que fixeches que pedazo de níscalos, Non tanto, pero pedazo bueno. de níscalos, e decía por aí tamén quen era, a ver, había outra pregunta por aí, Miguel di, para non matar a ninguén, sabes que abrios que abres os teus consellos sempre e sin pestañear. Que máis temos por aquí? Miguel Vila Miguel Vila, dixen Emilio Vila, que onde preparan mellor as setas. Non vale a túa casa, aínda que se queres podes convidar. Onde as preparan mellor? Mira que non che podo dicir. Fálase moito dun restaurante que se chama El Empalme, penso que en Benavente, que son especialistas en Sanabria, ¿no? na cocina Non Soache, non? Sóname bastante, sí, creo que teme falado del, non sei se é o que me falou algunha vez o amigo Eugenio de Locos, non estou seguro. Pois, ese restaurante falan moi ben, non podo dicir que nunca comín ali, e ademais son das que normalmente non pido Sanabria, dinos aí, aí Arancha en Sanabria, sí. Sí, Grazas, Arancha. esa Sanabria, sí. Bueno, Conchi, imos a seguir falando contigo, como digo, isto dura unha hora, pero pode durar máis porque non temos prisa, non? Todos temos tempo. No. Dentro de todo este seguimento que estamos facendo da actualidade, do que está ocorrendo pois por todas partes, tratamos de conectar con diferentes puntos. Agora vou a tratar de facer unha conexión. Eu creo que deben de estar pendiente, pero como non estou seguro, pero esta é unha chamada moi especial a que imos a facer agora para min. Estou vendo, a ver, creo que sí que está conectada. Vamos a chamar, bueno, agora vos digo quen é. Está chamando, a ver si se conecta. É unha chamada especial, porque estamos chamando a Canarias, vale, neste caso. E estamos facendo unha chamada, a ver, non sei se está activada esa chamada. Hola, hola. De momento está chamando. Estamos vendo a ver se conseguimos contactar. Estamos chamando a Tenerife, onde está Elena Barreiro, que Tenerife. Non sei se activou a chamada. Bueno, estamos aí intentando chamar, vale? Hola. Hola. Non entrou todavía, estamos aquí, non está na chamada. Bueno, imos a intentalo outra vez, a ver se conseguimos conectar. Bueno, estou chamando a Elena Barreiro, que é a miña tía. Hombre, entón faime especial ilusión esta chamada, esta conexión. Bueno, pues primeiro para que nos conten un pouco como están sendo as cousas ali en Canarias, en toda esta situación do coronavirus e todo eso. Bueno, parece que non temos a conexión, estamos aí agardando. Bueno, seguiremos intentando de todos modos. Si che parece, Conchi, me parece. toca música. Que poñemos? Mira, imos a por a Carlos Núñez a orillas del río Sil. Espera, Ok, Google. Ponme A orillas del río Sil de Carlos Núñez. A orillas del río Sil de Carlos Núñez Muñoz. Lo pongo en YouTube Music. Carlos Núñez Muñoz. Veña, bailamos un ratiño. Bueno, creo que tenemos esa conexión. Creo que está entrando esa conexión. ¿Estás ahí? Hola. Ahora, sí, está. Hola, non vos vexo agora mesmo, non sei. Ahora sí. No sé si los... ¿Sí? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Yo no te veo. Bueno, que teño que asomar así a cabeza. Vale. Vesme na pantalla agora? No. Ves a Conchi, Pero... non ves a ninguén agora No. mesmo. No sé.
Hola, no sé si estoy haciendo algo mal porque no veo, ¿no? Non sei se o mellor tes cortado o tema da pantalla. Bueno, aquí nos si te estamos vendo, José. José, que aí o vedes, é o meu tío, Estamos en directo, querido José, neste Facebook. Ah, sí, ya. Estamos en directo, Ya. xa, sí. O sea, pillámosvos xa en faena, ¿no? Onde está Leni? Viene ahora. Ah, venga ahora. Vamos, está en la habitación, ya viene ahora. Bueno, pero podemos... Estoy intentando hacer aquí algo, pero la verdad, después de la prueba de ayer, que salió tan bien, no sé si es que estoy yo metiendo la pata. Tranquilo, José, ti tranquilo que nos estamos contigo. Sí. Bueno, Muchas gracias. querido José, bueno, imaginades a ilusión que me fai esta chamada, porque estou falando cos meus tíos que están en Canarias xa fai moito tempo. Son ademais dúas persoas que quero moito e que me unen moitas cousas a eles, e fai moito tempo que non nos vemos, co cual esta sensación de facer unha entrevista aos meus tíos deste xeito virtual é maravilloso, non? Por certo, José, bueno, o primeiro polo que queríamos comunicarnos un pouco con nós era para coñecer como están as cousas aí en Canarias, porque non sei se todo se moveu ao mesmo ritmo que se moveu aquí na península ou se eso cambiou. Como está a cousa agora mesmo? Pues no lo sé cómo exactamente en comparación con la península, ¿no? Aquí, pues digamos que se acumuló la gente en el aeropuerto como hace 3 días, tal vez, una cosa así. Y ayer fue la gran salida. Pero hubo mucha gente que se quedó sin vuelo y antes de ayer fue la gran salida. Ayer se quedó bastante gente sin vuelo, hubo bastantes vuelos de salida, todos por supuesto, y yo sé que hay gente que se ha quedado sin vuelo. En particular sabemos de un ucraniano que no hay forma bielorruso me parece que es, que no hay forma de que lo lleven a casa, ¿no? Pero, o sea, non ten resposta por parte do seu país, non hai xeito de que os manden para lá, non? Bueno, no hay vuelos, parece ser, para que lo lleven allí o para que contacten, no lo sé exactamente, pero vamos, es un caso que no nos toca directamente, pero sí que lo conocemos porque es conocido de un conocido. Claro. Y no, se ha quedado aquí en el hotel, bueno, en un resort, vamos. Se ha quedado en un resort y ahí está el pobre hombre buscando vuelos. Claro, e todo isto, José, na situación na que nos hai unha orde xa, que creo que a partir de mañán, se non me equivoco, teñen que pechar todos os hotéis, non? En toda España. Sí, efectivamente. Y a partir de mañana cierran todos. Supongo que tendrá que haber un mantenimiento mínimo, porque un hotel cerrado parece muy fácil decirlo, pero es que vamos, aquí se puede llenar de polvo en 4 días y los jardines se pueden poner, claro, imagínate tú, ¿no? Claro. Entonces habrá un mínimo de mantenimiento, me imagino, pero bueno, en gran medida mandan a todos a la calle y ya se ha avisado de los ERTES y todo esto, ¿no? Claro, é unha situación complexa, evidentemente, que estamos a vivir en todos os puntos. En canto ás accións que tomou o goberno canario, a situación de confinamento está xeralizada? Hai aínda algo de descontrol nese aspecto? Como está agora mesmo eso? No, está todo, bueno, muy tranquilo, vamos. En otras zonas, más o menos por lo que nos comentan igual, está todo muy tranquilo. Y bueno, pues según me comentaron, sí que en algunas zonas hay policía militar y tal, ¿no? Que aquí no se ve ni policía. Donde vivimos realmente es que no pasan ni coches de policías. Debemos ser muy ordenados todos, ¿no? Bueno, e vos na distancia, porque si é certo que a distancia leva que a familia está lonxe, bueno, pois no noso caso... bueno, hola Leni, que xa está por aí, benvida. Buenas A ver tardes. si sabes tú cómo ponerlo. No Porque... te os veo. No, pero nos escoitas polo menos, non? Sí, eso Sí, sí. te escuchamos perfectamente. Presento vos, Sí. antes vos presentaba a José, agora presento vos a Leni, que Elena, Leni, eu chamo Leni de toda a vida, e non vou deixar chamarlle Leni de toda a vida, os meus tíos. No, eso no es nuevo. Claro. Bueno, estaba falando con José un pouco de como estaba desvivindo todo isto. Agora tamén estaba preguntando un pouco polo concepto tema da familia, non? Todos temos familia lonxe nesta situación que non podemos ver. Estades en comunicación tamén coa familia todos os días, sabedes un pouco as cousas como están. Como estades con esta situación vos?
Bueno, realmente ahora las redes sociales hacen que sí, que efectivamente con la familia estás más o menos en contacto todos los días. Sí, por WhatsApp o por Facebook. Aún ayer, el Día del Padre, hablamos con tu abuelo. Ajá. Y sí. Ayer, ¿no? Ayer, sí. Y bueno, más o menos sí te mantienes al día con la familia, vemos, por lo menos saber si están bien o eso sí, un día a día sí, y la gente lo está haciendo, por lo que yo he estado viendo y tal, sí, muy a menudo, están continuamente en contacto y realmente esto del WhatsApp lo que hace es que estén continuamente, a veces un poquito en exceso, yo creo que claro. En algunos casos llegan a agobiarse. Bueno, eu non sei que pasou agora mesmo na pantalla, porque de repente desapareciches todos, tanto Conchi como vos. No, pues yo no te veo de ninguna manera. Non sei si cámara... Eu estou vendo, por si, perdón, por si te sirve de ayuda. Bueno, axuda. Estou vendo como a túa pantalla do ordenador. Sí, como si alguén estivera andando na Sí, pantalla. Eu estou vendo a túa pantalla do ordenador, que se ven abaixo todos os iconos, sí, e vexo como o rato vai arriba e abaixo. Ahí estamos, ahí. Vale. Creo que estamos intentando, estamos fuchicando en todo para ver si os vemos, porque sí, es muy molesto saber que... Realmente solo vemos la pantalla oscura. Y entonces hemos picado aquí en esto de compartir pantalla, me parece a mí. Claro. Bueno, oye, pero ¿nos puedes ayudar a ver qué le podemos dar para que os veamos? Ahora, claro, ahora más me poñen a mí no brete de que non sei moi ben realmente como facer. É un tema complicado, non teño moi controlado tampouco o tema do Skype. Non sei moi ben porque non podedes ver a pantalla, non sei se arriba, se movendo a flecha arriba vos aparece algún indicativo para que... No, te vemos a ti en pequeñito, ahí te vemos arriba. Vedesme a mí en pequeñillo, por lo menos, claro. Sí, pero la foto nada más. La foto, sí. No estás en vivo. Pues, no sé, la foto. Pois non sabería explicarche porque a verdade puxeronme en remoto, di Oliveira, ou di Emilio Vila que igual foi un hacker con bo corazón, pode ser tamén. Sí, pues a lo mejor tiene algo que ver con que haya más conexiones, porque ayer te vimos bien, no lo sé, algo estamos haciendo mal tal vez. Bueno, o importante é que estamos aí. O importante é que a vos vemos e vos escoitamos. Eu vou comentando cousiñas que a xente vai comentando neste directo, vale? Se hai algunha pregunta que lle querades facer a José e a Leni que están en Canarias, e o mismo ti, Conchi, se queres intervir en algún momento, xa sabes que podes, Eu só que quero decir que se supón que dentro de 15 días, me parece, o día 4 me iba para aí, para Tenerife. No me digas. Bueno, pues cuando vengas, que será un futuro un poquito más largo, bueno, danos una llamadita y por lo menos nos veremos por aquí un ratito. Bueno, Conchi, nosotros estaríamos hoy en Santiago. Nosotros teníamos vuelo hoy por la mañana para Santiago. Eso non o sabía eu. Sí. Sí, así que mira lo que es la vida, todo queda pospuesto, pero bueno, se hará en un futuro y o estaremos ahí o aquí, esto se volverá a la normalidad, más tarde o más temprano volverá a una normalidad. La cuestión es que de esto aprendamos algo y que quitemos enseñanza de lo que realmente importa en la vida, que son muy poquitas cosas. Ahora que tenemos que estar encerrados y es cuando nos tenemos que dar cuenta de muchas cosas que no tenemos en cuenta en el día a día. Enclaustrados. Bueno, eu creo que tamén é certo. Incluso hay que acabar aceptando que vivir tanto tiempo con la familia es complicado, a veces es complicado estar tanto tiempo juntos. No, y José, y más que será, porque claro, no sé de cuánto tiempo, la verdad, estaban hablando, ¿no? Pero yo, las estadísticas, la referencia que yo veo es la de China. China acaba de abrir ahora, hace 50 días, que abrió la cuarentena a las zonas más alejadas del epicentro. Claro. Entonces, te tendrás que guiar por ahí, claro. Si te dicen 3 semanas, un mes, es que a lo mejor se puede prolongar bastante tiempo la cosa. Sí, non. Eu creo que sendo os resultados máis optimistas falan mínimo de mes e medio.
os máis optimistas, estamos falando de mes e medio mínimo, co cual... No, y la realidad es, desde el punto de vista, bueno, que es el que yo llevo más, desde el punto de vista psicológico, es mejor no marcarse ninguna fecha de finalización. Pensar en lo que dure y no marcarse ni los 15 días que dijo el gobierno, porque eso no va a ser real, ni marcarse lo que dure y ir llevándolo en el día a día. Bueno, lo que sea. Así el día, por lo menos, que nos dejen salir, vamos a salir todos ordenaditos. Y como me comentaba hoy una persona, ese día creo que van a estar todos los bares llenos y todo el mundo borracho. Sí, eso seguro. En este país, vamos, non sei en outros países, pero en España, en otros seguro. países no. En China salieron todos con su mascarilla, ordenaditos. Estaban en silencio, una cosa asombrosa. Yo lo vi en las redes. Aquí no vamos a salir así, eso está claro. No es nuestra manera de ser. Nunca se sabe. Claro. La gente cambia, las cosas cambian. No, hombre. Bueno, iba a decirvos, José Leni iba a decirvos que está saudando tamén a miña nai, o sea, a tua irmán, Leni. Hola, Esther. Saudando aí. No, que está comentando. Non, ela está comentando no Facebook Live, os comentarios que pon a xente, pois ela acaba de comentar, non? Pois si é certo que me comentaba fai uns días eso, Conchi, que tiña as súas vacacións as tiña previstas en Canarias e tal, non? Ao final, eu quería tamén falar hoxe con Leni e con José, especialmente Leni, que é psicóloga, e que ademais especializada, entre outras cousas, no tema xerontolóxico, non? Eu plantexaba unha cuestión que me preocupa, non? Me preocupa socialmente, non? Hai unha serie de persoas as que toda esta situación lles vai afectar dun xeito moi cruel, non? Que é a cuestión da xente que ten ou ben familiares nas residencias ou ben que falecen, que non poden estar con eles nese momento, que non poden estar con eles para o seu enterro. Quero dicir, hai unha cuestión, aquí xa un pouco nunha perspectiva un poquinho máis seria, non? Que pode pasar na xente pola súa cabeza nese momento? Quero dicir, pode ser un momento moi complicado, non? Esto va a ser muy duro, lo está siendo, porque ya ha habido gente, hay muertos ya en que su familia no los ha podido ver, que no han podido, por lo tanto, ni ir a funeral ni a entierro, no han podido velarlos, eso todo está prohibido, como sabemos. Bueno, lamentablemente no puedo alegrarme, pero realmente creo que en un futuro próximo voy a tener bastante trabajo, más del que tengo ahora. Claro. No voy a decirlo con alegría, pero sí es cierto, hay mucha gente que va a estar muy afectada. Ayer he estado oyendo un programa en la radio en la que la gente enviaba mensajes por lo del Día del Padre, lo hicieron muy entrañable, y oías a la gente los sentimientos de muchos tenían a su padre que le había dado muchos en el hospital y no podían ir a verlo, otro que había estado afectado por el coronavirus y que lo habían enterrado hace 2 días y no pudieron verlo ni estar allí. El sentimiento va a ser tremendo y va a haber un montón de gente con duelos que no van a ser fácil cerrarlos. Si ya una muerte en un momento, de una manera natural, en un momento normal, es duro afrontarla en muchísimas ocasiones, esto va a ser mucho más duro, y va a haber mucha gente con unos problemas muy grandes para el futuro. Que sí, que va a haber que ayudarlos a cerrar las situaciones, a afrontar y a aceptar la realidad, que es la realidad que les ha tocado, ha sido esta. En muchas otras ocasiones, en otro tipo de desastres, evidentemente también ha pasado lo mismo. Mucha gente en una guerra o en un terremoto, lo que sea, se mueren familiares y no puedes acudir a visitarlos en sus últimas horas o estar con ellos velándolos, lo que sea. Son en muchos casos de esto lo que va a parecer es el típico de una guerra o de un desastre natural, que va a ser en muchos casos un tipo de estrés o un tipo de trastorno postraumático que va a ser duro para muchísimas familias. A min nos vindeiros días gustaríame voltar a contactar con vos un poquinho, pois, para ir vendo como evolucionan as cousas, non? Pero para rematar esta charla con vos hai unha pregunta que quería facervos. Realmente somos unha sociedade que non estábamos preparados para este tipo de cousas? Bueno,
Yo te estoy hablando que nadie estaba preparado. Nadie está preparado, claro. Porque es nuevo. Esto es algo histórico. Es nuevo ahora. No, es algo histórico. Nunca nos han obligado a todo el mundo a estarse en casa. Es algo histórico, porque es la primera vez que esto ocurre. Lo estamos afrontando muy bien, creo que en general. O sea, tú ves, yo no sé, no lo he vivido como lo estáis viviendo ahí, pero desde luego aquí ves la gente muy ordenada en su casa, que siempre hay alguien que se lo salta, evidentemente, pero la gente, no hay follones, no están los niños en casa porque no hay colegio, no oyes gritos, no oyes... la gente lo está afrontando muy bien. Y claro, hay miedos y hay de todo, pero la gente lo está haciendo muy bien. Yo pienso que va a haber problemas posteriores, sí lo va a haber, pero en el momento lo están afrontando para ser algo que no sabemos lo que es la primera vez que nos pasa. Lo estamos llevando bien, yo pienso, en general, como sociedad, ¿vale? Evidentemente habrá individuos que lo llevan mejor que otros, luego está el momento, que hay momentos de angustia, que hay momentos de ira por no poder salir, que hay momentos de decaimiento, de depresión, de tristeza, hay todo, vas a vivir todos los sentimientos a lo largo del día probablemente. Bueno, o que sí é certo que en España temos un alto sentido de humor. Bueno, aquí, por exemplo, precisamente utilizando o sentido de humor, decía Isa González, que está comentando aí, decir, ela que non estaba preparada para que lle pecharan o bar do pueblo. Eso é xogar, eso é xogar moi duro, di. Pero bueno, sí. Que nunca pensamos que podían suceder, y es eso. Tú nunca pensaste, o nadie de nosotros podría pensar en la vida que podía ser eso, todos los bares cerrados. ¿Qué dices? Todos los bares cerrados de todo el país. Eso es increíble. Es increíble. En cambio, que nos permitan abrir las peluquerías, que fue lo que primero ocurrió el primer día. Concha, pues por lo menos voy a peinar y voy a estar cucidita por si me pasa algo, voy a que quede mona. Bueno, quiere decir que sí, que nos hemos tomado la cosa como somos nosotros. Hemos quitado mucho humor de todo esto, y ahí van los memes y todo, que es continuo, pero con mucho sentido del humor, que es lo que nos hace falta, es lo que nos quiere para adelante. Si me permites hacer una cosilla, José, porque estamos estamos preparando, bueno, yo abrí, digamos, la documentación sobre el próximo artículo que vamos a publicar en la web, pero bueno, como son artículos largos, requieren documentación y tal, ¿no? Hasta dentro de un mes no se llevará a cabo, o no lo acabaremos. Y entonces empezaba a ver la documentación precisamente de las grandes catástrofes mundiales, ¿no? Y entonces, pues, claro, hubo 3 cosas que me llamaron la atención así de golpe, ¿no? Por ejemplo, claro, evidentemente nosotros no lo vivimos, ni lo vivieron ni nuestros abuelos, ni nada, pero la gran peste de Europa, ¿no? Sí. Que fue entre 1347 y 1353, ¿no? O sea, a mediados del siglo XIV. Y Europa, pues, perdió prácticamente 1/3 de su población, un 25% de su población. Y estamos aquí, ¿no? Y no estoy comparando, es decir, no tiene nada que ver, ¿no? Y después también por la gran peste que sufrió Londres a principios del 16, ¿no? Y lo que más me chocó en esto, que siempre hubo gente que durante la peste, ¿no? Pues porque tuvo que recluirse, sacó lo mejor de sí, ¿no? Y aprovechando estos 2 casos, en realidad 3, porque hay otro, pero bueno, estos 2 casos que son paradigmáticos, a mediados, mientras sufría la peste negra, Boccaccio escribió el Decamerón, un libro de referencia. Sí, ¿no? sí. Y durante la gran peste de Londres, del siglo XVII, mediados del XVII, Newton desarrolló toda su matemática para poder después sacar la teoría de la gravitación universal, ¿no? Entonces, quiero decir con esto que a veces, si nosotros, y esto se lo quería preguntar a Elena, porque no se lo había preguntado, ¿no? ¿Por qué no podemos hacer un proyecto, sacar, en estos momentos en los que estamos recluidos, hacer un proyecto de futuro, ¿no? En algún aspecto de nuestra vida. No somos, ninguno de nosotros ni somos Boccaccio ni somos Newton, ¿no? A lo mejor somos más. Pero podemos hacer algo. Oye, claro. A lo mejor, yo que sé, te gustaría haber escribir, pues ¿por qué no puedes escribir? Si vamos a tener un montón de tiempo, ¿no? ¿Por qué no hacer algo? Agora entenderedes, decía fai un momentiño Pepe Oliveira que, espera, deixame buscar un momentiño exactamente a frase que decía, cos razonables que son os teus tíos que atravesados saíches ti. Agora entendedes por que venero tanto a opinión dos meus tíos, destas 2 persoas que están aquí diante, Leni e José. Dende fai moitísimos anos temos tido charlas das mellores que tiven nunca,
e por esa coherencia, sobre todo por esa tranquilidade que sempre transmiten, que é algo fascinante, de verdade vos lo digo, o sea, esa tranquilidade e sosiego que sempre transmiten ante calquer situación é, eu creo que a mensaxe que temos que levar todos connosco. Non sei se Conchi está de acordo conmigo, que está aí escoitando atentamente todo o que dixeches. Pero creo que... Pobre, no dejamos hablar. No, pero é que queríamos... Somos dos. Es que somos dos y ninguno de los dos somos mudos. Por Claro. desgracia. Ahora entendedes que somos familia, non? Porque xa sabes que eu Sí, non me a vais... esa parte no sé quién salió, ¿no? Bueno, oye... De pequeñito decíamos que era mudo y mira por dónde. Sí, pois non mudo non era. Leni, José, que me gustaría voltar a falar con vos nestes días, aínda que falemos despois entre nós as nosas cousas, vale? Pero nestes directos... Que no todo el mundo se tiene que entrar. Efectivamente, pero sí me encanta a vosa aportación que fixechedes a estos directos de comer e falar, na que non todo vai ser comer, verdad? Pois tamén contar un poquinho que está pasando por aí e opinións de xente que ten cousas que contar, non? E sabedes que aquí temos a dúas persoas que teñen moito que contar. Tíos míos, os quiero un montón, lo sabéis, ¿no? Y nosotros a ti. Nosotros y todo, pero aquí esta pantalla negra no nos deja mucho, pero nos lo imaginamos. Para la próxima vez habrá que ver. Digo eu. Y Conchi encantada, aunque no te vea. Igualmente, mira, Sí. no veas yo las veces que me tuve que descargar esto hasta que logramos una conexión medianamente decente. Bueno, pues eso nos consuela ya. Bueno, mira, Emilio Vila está pedindo que se xades fixos no comer e falar, o sea, de comer e falar. Bueno, nos apuntamos. Bueno. La próxima vez tiene que ser del comer también, Pero ¿no? hay que mandar, oye, a nosotros solemos hacer un cocido en fin de año, ¿no? Efectivamente. O sea, es una tradición desde que llegamos prácticamente a Tenerife. Pero claro, hay cierto material que aquí no lo hay. Como ¿no? los chorizos ceboleiros, que aquí mi hermana Laura y Rubén nos mandaron desde Vigo. Unos fabulosos. Eso es para que os vayáis teniendo en cuenta que aquí mandan cosas. Quiero decir con esto que la próxima vez podéis adelantaros y mandar algo para que vayamos picando mientras hablamos. Claro. ¿No? Pero ahí, una tetilla, algo de arzúa. Conchi es de Ourense. Imaginaos todo el material que puede tener. Como mínimo de Chicos, un verdadero placer, de verdad. Un licor café de Ourense. Ahí. Eso es buenísimo, Conchi. El No, mejor es el sitio mejor de del café, mundo. te lo aseguro, ¿eh? Bueno, Conchi incluso os puede mandar una ginebra aromatizada con setas. Es una gran experta en setas, por eso estamos Oye, con no, eso va a haber que probarlo, pues sí. Conchi, Oye, pues, estamos dispuestos. Cuando salgáis del confinamiento os tenéis que ir por ahí a los bosques que hay en el norte, Sí. porque a pesar de que lo que la gente cree, en Tenerife también hay setas. Sí, hay setas. Lo que pasa es que nosotros con eso no nos atrevemos. Sí, porque no los conocemos mucho. Sí. Y yo estoy seguro que aceptaríamos con la venenosa. Bueno, para despediros, José. Esa no, nosotros acertaríamos con la venenosa, fijo. Para despediros, José y Leni, aquí ponemos también música. Le suelo pedir a nuestra invitada que nos pida una canción. Voy a ponerle una por vosotros, ¿vale? A ver si aciertas. Yo hablo con una Seguro señora, que sí. hablo con una señora que hay por aquí que le digo, ok Google, ponme música de Supertramp. Ah, Espera. Vale, creo que te puede gustar esta selección de Supertramp de YouTube Music. coño, con la señora consciente. Ahí. Queridos, gracias de corazón por estar con nosotros. A vosotros, un placer. Nosotros un placer, gracias José. Muchas gracias. Gracias Conchi, encantada de conocerte. Encantada. Y bueno, volvemos a hablar Cuando queráis. Pues un beso grande y colgar vosotros, ¿vale? Cuelga tú, corazón. Sí, a ver si sé dónde sea. Que no te preocupes. Hasta luego. ¡Chao! Then they send me away, teach me how to be sensible, logical, responsible, practical. Bueno, estamos... Then they show me a Querida Conchi, estamos na recta final, xa nos pasamos da hora e me vas permitir outra licencia, verdad? Moita presa non temos, non? Non temos presa, pero vasme permitir outra licencia, vale? Vamos a engadir a esta conversa
a unha gran profesional, unha gran amiga que incorporamos a estos directos, e agardo que non sexa solamente hoxe, sino que moitos días, porque en toda esta voráxine que temos, todo eso, pois queremos traer un espazo no que digamos as noticias felices que nos está deixando todo isto, vale? Entón, imos a contactar con unha grandísima profesional, como decía, unha xornalista que levo traballado xa moito tempo e que é unha gran profesional da Radio Galega. Non sei se está por aí, estamos chamando a Isabel Pichel, que é, insisto, unha grandísima profesional que hoxe liei, que aí está. A ver, ti vesnos, Isa? Non te Sí, que vos vexo. Vale. Hola, Isa. Como estás? Hola, que tal? Por que non te vemos aquí na pantalla partida? É unha cousa que non entendo aquí deste cacharro. A ver... Bueno, pois eu teño aquí todo activado. Sí, porque a ti vexote aquí arriba. A ver... si consigo que estemos aquí todos en pantalla. Pois non entendo moi ben por qué. Porque vedes que está aquí arriba, nesta esquiniña de aquí, Sí. Pero non apareces aquí na pantalla partida con Conchi e comigo. É unha cousa curiosa. Non sei se é que teño que quitar... a ver, vou a ver si... aquí estamos no estudio directo, vale? O sea, non vos preocupedes, vale? Bueno, pois non sei por que non apareces aquí na pantalla. Hola, cogumelos, que tal? Conchi, un placer. Hola. Bueno, ti nos ves a nós, non, Isa? Bueno, se hoxe non damos solventado isto, para a vindeira vez agardamos que sí. Nos estamos vendote aquí maravillosamente na pantalla, non sei se che digo, últimos días, vale? Quería contar un pouco coa súa aportación maravillosa, porque tamén é unha persona que sempre transmite un optimismo e unha enerxía maravillosa, non? E eu quería adicar os últimos 5 minutos do programa todos os días ás boas novas, non? As boas novas que nos está deixando todo isto. E dicen, que mellor para eso que a nosa querida Isabel Pichel? Pois hai moitas boas novas, a pesares das circunstancias, sempre. Estas son extraordinarias. Para min a primeira boa nova é que é compartida. Cando nos pasa algo grave, inesperado, que nos crea incertidumbre, incertezas, desacougo, e nos pasa só a nós, ás veces, probablemente, se nos lo preguntamos, na nosa biografía, todos tivemos momentos de dicir, wow, e agora que? Agora que perdín o traballo, que? Agora que perdín a saúde, que? Agora que perdín a casa, que? Estou sendo moi dramática, pero en realidad todos tivemos etapas da vida na que houbo grandes cambios que asumimos de maneira individual. Entón, para min é unha boa nova que sea compartido, porque o feito de poder comunicarnos, ainda que sea virtualmente, para poder dicir, pois eu estou non levando así, pois eu estou non levando de outra maneira, esa empatía está nos dando moitísima forza, estamos reconocendo no outro, estamos vendo como soluciona o outro e de aí tomamos ideas e posibles solucións. Eu creo que é unha boa noticia o feito de que poidamos compartir esta cousa. Eu na miña propia biografía tive momentos que foron verdadeiros cambios fortes. De feito, nos últimos tempos, eu fixen un máster en coaching, e nos últimos tempos, isto do coaching parece que é unha profesión que ven para quedarse, porque precisamente hai certas ferramentas que nos axudan a afrontar eses cambios, que o mellor antes non as tiñamos. Entón, eu hoxe quixera vos dar a boa noticia de que sempre podemos ver que é o que si temos, que é o que si depende de nós, cales son os verdadeiros recursos que temos. E agora o que temos é tempo. Entón pregúntovos, cantas veces vos preguntastes, ai, é que se tivera tempo, é que se tivera tempo, é que se tivera tempo, ai, é que isto non o fago por falta de tempo. Pois, señoras, señores, agora temos tempo. Efectivamente. Cogumelo, falamos de comida, isto é gastronomía. Señoras, señores, boa noticia, temos tempo para cociñar. Wow, para min é unha extraordinaria noticia. E digo dende o meu propio descubrimento na miña casa de poder poñer a pota ao lume, pero non poñela
a tope, senón poñela con un lume lento para que vaya pouco a pouco cocendo a pataca, ou as verduras, ou a pescada, ou a carne, aquilo que queiramos facer, poder sentarnos á mesa con tempo, wow, con tempo. Non vou comendo de camiño, non vou comendo en 5 minutos, bueno, collo calquera cousa mentres estou traballando. Na profesión de xornalismo é unha das profesións, como sabedes, máis estresantes e dedicamos moitísimas horas a traballar. E perdemos esa boa costume de dedicar un tempo o verdadeiramente necesario para que a digestión sexa segundo o noso corpo necesite. Agora a boa noticia que dispoñemos dese tempo para decidir que queremos cociñar cada día, dese tempo para chamar a mamá, a aboa, a veciña, a outra que sei que ten esa receita, a mirar en YouTube tantos cociñeiros, tantas cociñeiras boas que nos ofrecen receitas que nunca tivemos tempo para meternos na cociña e preparar esas receitas. E agora que imos ao supermercado e imos coa nosa lista e podemos coller todos eses ingredientes, tal vez sea o momento de redescubrir aquela cociña que eu acordo de nena e agora estou recuperando, que a miña nai decíame, nena, mira pola pota, e quedaba a pota ao lume toda a mañá. E dai saía un guiso, un cocido, e agora reducindo ese tempo de esa temperatura do lume, o que teña máis tempo para que eso se faga de outro xeito, ten un sabor diferente. E recuperar, eu na casa estou vivindo cos meus fillos, que teñen 12 e 15 anos. Nese tempo da comida é sen teléfonos, sen radio, sen televisión, é o momento de comer e de falar, que é o que aquí que ben traído, estás predicando, así que estamos nos poñendo con iso. Bueno, eu creo que é unha moi boa nova, non? Esta que nos conta Isa, para pechar este comer e falar de hoxe. Bueno, que Isa, animaste a darme uns boas novas nestes comer e falar live todos os días, sí? Hai moitas boas novas. As primeiras boas novas que teñen que ver con, para min, esta reflexión de somos o que comemos. Somos o que comemos. Entón, se agora nos están pedindo e mesmo ordenando que estemos na casa e que miremos pola nosa saúde, unha moi boa noticia é que temos esa posibilidade. E poñovos un exemplo que eu tive vivido tanto acompañando a un paciente nun hospital como sendo eu tamén a doente, que é cando estás ali, estás desexando ir para a casa. Entón, boa noticia, xa estamos na casa, onde a recuperación pode ser mellor, pois evaluemos a nosa saúde e teñamos a comida, o que comemos do noso lado. Eu deime conta que os primeiros días de este confinamento a ansiedade levábame á cociña, a estar picando a cada hora. Entón, enseguida dixen, a ver, ou paro de comer tanto, ou dentro de nada non vai haber roupa que me valga, nin camiseta, nin pantalón que me sirva. Pero é que, ademais, esa non é maneira de xestionar a miña propia saúde, e con responsabilidade, que é o que nos piden, que sexamos cidadáns responsables. Entón, o que me dei conta é que, dándolle ese tempo á cociña, o almorzo. Ai, o almorzo, que era tomar un vaso de leite a prisa e correndo despois dunha ducha rápida e todo a 1000 por hora para marchar e chegar ao instituto rapidamente cos rapaces. Agora é un almorzo no que nos sentamos, no que decidimos que froitas acompañamos ou zumes a un almorzo. Dígovolo de verdade, é a miña propia experiencia. Con ese almorzo, no seu momento, pola mañá, fixemos unha axenda na que pola mañá temos actividades que teñen que ver coa nosa capacidade intelectual, facemos, no caso deles, pois, deberes que teñen que ver co seu curso académico, no meu caso, relacionados co traballo, de teletraballo, o xantar vai co seu tempo, pola tarde hai tempo de ocio, de feito escoitaredes igual unha frauta, sí, ou un piano, porque aquí gustanos moito a música, están a tocar en moitas ocasións, hai momento para risa, para baile, hai momentos para compartir, hai momentos difíciles que me dou conta que necesito o meu propio espazo, os meus fillos tamén necesitan o seu propio espazo, entón decidimos que cada un no seu cuarto ten ese espazo e respetámoslo. Entón, é revisar todas esas pequenas cousas que pola falta de tempo non fixemos a toda agora.
Entón, respetar o espazo de cada quen, igual antes non nos respetaba tanto como agora, pero ahora como valoro tanto o meu, o propio, Claro. tamén o valoro neles. Nas comidas, tamén, en que decidimos comer, comelo con calma. Oe, pois reduciuse a ansiedade e reduciuse ese picoteo de entre horas. E creo que se somos o que comemos, tal vez este programa ten moito sentido, de mirar que é o que comemos cada día, tal vez revisar que é o que comía noutro tempo no que, en vez de ver redes sociais, había o lavadero, onde se enteraban de todo. Bueno, isto é como un lavadero, tal cual, eh? Isto é como o lavadero. É un lavadoiro, si ou non? Vamos, xa digo eu, É onde nos pasábamos las receitas. Decías, Conchi, perdón, decías... No, decía que aquí igual, entre nós é Claro. como eso. Sí, porque ti non liches O día- os comentarios de algún aquí no live, Non escribindo. Querida Isa, imos a despedirnos por hoxe, pero agardo... Queríamos decir unha última Dime, cousa. dime. Vedesme que me puxen así con moitas cores, Estás Porque- completamente espectacular. Bueno, é que veredes, isto de que ahora hai que facer as cousas desde a casa, pero para eso están estas plataformas onde nos podemos atopar todos. Entón, a continuación teño unha festa de disfraces, con máis xente en rede. En rede, oh. Sí. Dado que físicamente non nos podemos xuntar, mira. Aí está, ves? Pero quixen poñer isto aquí no pelo, que son os palillos cos que comemos, en homenaxe tamén a este espazo, que a hora de buscar a chispa, a broma, a creatividade, podemos atopar tamén na cociña, para buscar novos espazos. Tal e como dicía antes a túa tía, Xosé Manuel, e teu tío, tal vez non seamos como Newton, pero sí é certo que nos fai revisar a creatividade. Hai un xogo, isto vai a ser máis que unha noticia, ten que ver co meu traballo de coaching e realmente é moi efectivo. Dígovolo moi brevemente. Hai un xogo que igual coñecen moitas persoas que agora nos estean vendo ou que vexan despois esta intervención, que se chama o xogo dos 6 sombreiros. Eses sombreiros non nos vou a citar todos, pero si vou a citar 3 que son, creo que moi importantes na realidade que nos toca vivir. O primeiro é o sombreiro blanco. Ai, que teño aquí, espera. Bueno, como que ten Conchi tamén, efectivamente. Bueno, eu aquí nesta habitación teño como 8 sombreiros, O sombreiro blanco. O sombreiro blanco é o da información. Só información, non crítica, vale? Só información. Por exemplo, hoxe é o día no que comeza a estación da primavera. Gustarache máis, gustarache menos, pero a información que temos é que hoxe comeza a primavera, sí? Logo hai, ui, lo que non teño aquí, non me gusta nada, que é o sombreiro negro. O sombreiro negro é o que estamos poñendo demasiado estes días, que é o dos problemas. Que está moi ben, porque tes que detectar os problemas para despois tratarlle de dar solución. Entón, cando pos o sombreiro negro é cando empezas a dicir, buah, pero está chovendo, buah, pero vai frío, buah, pero vou a ter alerxia. Todo eso van a ser problemas con ese sombreiro negro. Pero despois hai que quitalo para utilizar este que é o que máis me gusta, que é o das ideas, o da creatividade, que darlle solución a cada un deses problemas que acabas de apuntar. Buah, pero vai frío, sombreiro creativo, pois porei un abrigo. Soluciona esta idea o problema? Sí, pois xa está. Xa está. Tal vez en momentos nos que hai moita incerteza, onde hai moi pouco que poidamos pronosticar cara adiante a hora de facer plans, para a miña idea é mañá ou hoxe, mellor, hoxe, que podo facer hoxe? Eu, que depende de min? Que depende de min? Que información teño? Logo verlle os problemas, pero despois poñerlle solucións a cada un deses problemas. E no fondo a boa noticia é que somos todos humanos, que cometemos erros, que somos super imperfectos e imperfectas, e que ainda así hai xente que nos quere, que nos chama, a que chamamos, e temos a sorte de poder falar con esa xente por teléfono, por videochamada, daquela a soidade en parte depende de nós. Estar aillados en parte depende de nós, de si collemos o teléfono para marcar e falar con alguén ou atender a chamada que recibimos.
e ter certo agradecemento. Eu a verdade é que estou descubrindo, e iso é unha boa noticia, a cantidad de xente a que eu quero e que son correspondida, que tamén me quere. Agora tomamos cafés virtuais, pero nun futuro tal vez sexan físicos e volvan os abrazos. E a boa noticia é que eses abrazos van a ser increíbles, porque eu xa os estou imaginando que van a ser increíbles. E o contacto físico vai a ser increíble. E tal vez valoremos máis a esas persoas que nos importan e que agora non temos físicamente con nós. Hai momentos difíciles, sí. E nos momentos difíciles creo que aí está a oportunidade de revisar que depende de nós nese momento difícil. As persoas que están soas teñen opcións para non sentirse soas, para non aillarse máis, e as que están acompañadas, que están convivindo con persoas, estaremos moitos días, non sabemos cantos, compartindo con esas persoas, tamén aprender de nós e dos outros. Ata que punto aceptamos as persoas tal e como son, de diferentes, igual que nos aceptan a nós. É unha aprendizaxe increíble, é un tempo de aprendizaxe para todas e todos. Se pode ser arredor da cociña, pois mellor que mellor. Pois contigo xa aprendemos un pouquiño máis e agardo que siga sendo así. Querida Isa, é un verdadeiro placer terte con nós con este Comer e Falar Live, un bico enorme, e voltamos a falar en breve, Encantada, Isa. Un aplauso virtual para Isa, un aplauso virtual, por favor, todo o mundo. Aplaude aí, Conchi, por favor, Aí está. Bueno, Isa, cólgate xa, vale? Que eu desde aquí, se colgo, corto toda a chamada, vale? Moitas gracias de verdade. Aí está, Isa xa nos deixou. Perdone que houve un momento aí de caos porque me caeu o móvil, vale? Estas cousas pasan no directo, vale? Entón entendedeo. Querida Concha, a verdade é que ao final temos o problema de sempre, que se nos vai o tempo non nos damos conta, Querida Conchi, non sei que conclusión... Mira, sempre o que imos facer. Entonces, pois, xa haberá máis ocasión. Eu agardo que sí, porque as próximas conexións contigo serán para que nos vayas dando receitas, vale? Para facer consertas, entón tentarei... A ver, hoxe conectamos dentro do Caribe. Efectivamente. A ver a próxima conexión de onde é. Bueno, pero agora as próximas conexións que fagamos contigo, con Pepe, quero que me propoñades receitas para que a xente que nos escoita, que nos ve, tome notas de que poden facer na casa estes días o que estades facendo vos. En todo caso, Conchi, eu agradezcote moitísimo este ratiño con nós en directo, que sabes que se nos vai o tempo sin darnos conta. Que conclusión sacas un pouco deste programa de hoxe? Levaste un montón de mensaxes, Agradecida son eu, porque pensaras en min, agradezco enormemente que teñas esta idea, que nos ofrezcas estes ratiños a mediodía e a tarde, xa te digo, tanto meu home como a mí nos sentamos diante do ordenador aquí a comentar e a falar, e me gustaría, de verdade, que a ver si todo isto chega a algún sitio e pensan en pôr en valor a unha persoa como a ti, ca túa creatividade, co teu saber facer, ca túa profesionalidade, ca túa maneira de entrevistar, empatía, saber facer, en fin, a ver se lle chega a alguén dunha vez, vale? Mira, aí Mariano González está pedindo un programa íntegro para ti. Gracias, Mariano. Eu tamén te quero. E María Zúñiga di que orgullo de irmán que ten. Orgulloso estou eu de terte como amiga, orgulloso estou eu de terte coñecido e de poder pasar ratos como estes. De verdade, non ten máis intención todo isto que o que facemos, entreter e pasar un bo rato, que coñezades a xente que paga a pena moito, pois como neste caso Conchi, como Isa fai momento, como os meus tíos, que son xente que valen moito máis a pena, incluso máis que a min, para eso é o que estamos facendo aquí, e iso é o que queremos seguir facendo todos estes días, que prometen ser uns cuantos por como se pon o panorama, pero bueno, eu humildemente vos podo dicir que aquí vou a estar, vale? E iso o podo garantir, vale? Eso espero, Conchi. Esperemos, non nos falles. Cuídate. Graciñas de verdade. Pon unha canción para despedir, anda. Unha así para... Vale.
para bailar, que hoxe non está Noemí. Sí, no, pois mira, esta canción é pensando nos nenos, precisamente. E Hakuna Matata, que en suajili traducido é algo así como todo está bien, non te preocupes. É unha canción rítmica e con moito rollo. A ver, vale? Ok, Google, ponme Hakuna Matata del Rey León. Perfecto. Hakuna Matata de Oscar Mas. Lo pongo en YouTube Music. Hakuna Matata. Amigos y amigas, querida Conchi, gracias de verdad. Un bico muy grande. Y a todos vos y a todas vos, mañana a una estamos aquí. Y sobre todo, eso, Hakuna Matata. ¡Chao! Más fácil es saber decir Hakuna Matata. ¿Hakuna Matata? Sí, es nuestro dicho. ¿Qué dicho? Ninguno, no te lo he dicho. Muy buena. ¡Zum! Esas dos palabras resolverán todos tus problemas. Así es. Fíjate en Pumba. Verás, cuando era muy pequeñín. Cuando era muy pequeñín. ¿Cómo te sientes? Es una historia emotiva. Notó que su aliento no le olía muy bien. Los demás deseaban alejarse de él. Hay un alma sensible en mi gruesa piel. Pero bueno, intento quedar. ¡Me dolió! Querida Conchi, Odito, graciñas de verdade. Vémonos. Rapaces, Gracias. rapazas, mañana a unha voltamos con Comer e Falar Live. Graciñas de verdade por estar aí, Hace que se horas. ¡Chao!